Sí, diz que vai fazer o tempo, pá. Diz que jueves vai sol. Vai o sol xa. Jueves e viernes, que son os 2 días máis fuertes da feira. As importantes. Vamos ás palmeras, a ver. La va, deixei só corrían unhas metas de menos, que fixo eu, todo o mundo estaba en contra delas, que peste que venía. Eu non sabía que cheiraba, eh? Cheiraban a merda seca. Na primavera, ahora era cando, ahora, bueno. a esta época, cando empezan a poner unhas floriñas, que estas floriñas que dixeron, Sí. as floriñas blancas que cheiraban. Ambas, que despois non acai este tipo de árbol seco, joder. Fui naquela época, aos Xa 80. están pasadas. Estaba de modo exótico. Sí, estaba de modo exótico. Nada. E logo... Árboles autóctonos de aquí. Pero antes tamén había aquel... Acordas aquel cousiño dali que había... Como se foran as columnas ali dentro. Sí, que parecía un museo do Prado, sí. Xa fai anos que quitaron tamén, non pintaba nada, o arquitecto que as fixo non tiña moito a cabeza, non? Non sei que os pintaban, claro. Tamén había unha funtiña aí no medio, acordas? Sí, puntiñas, un churriño aí, unha mexeriña, tamén asentado. Aquí é o conto de fai das fai. Xa levan anos aí, eu non vive aquí, non? Si metes de menos as palmeras que levan tantos anos aquí desde que as plantaron, pero gustabanche? Hasta ahora estaban ben. Estaban ben? Xa cheiraban ao Agora tamén xa iban vellas. Iban vellas. Cheiraban tamén. Cheiraban tamén, verdad que cheiraban a merda seca? Además criaban moita mosca. Estes cousos se ven aí agora. E che gustaría que puxaran agora logo, non? Ese mismo arbolillo xa quedaba ben, na esquina. O de aí. Un arbolillo normal. O de aí da... Non sei. Así pola esquina, deixar todo o libriño no medio. É o xardín que che parece, quedou ben? Precioso. Canto tempo de duración lle poñes, lle calculas? Moi pouquinho, Moi pouco tempo de duración. Chegará a Semana Santa? Posible. Posiblemente, pero de aí non pasa. Non, pois moito chove. Eu tamén digo.